Ola, hoxe en o Museo a Porta Pechada estamos nas ruínas de San Domingos, o edificio máis antigo dos seis que compoñen o noso museo, formado polos restos chegados aos nosos tempos do antigo convento construído polos dominicos, unha orde que na que chegou á cidade cara 1282, os restos que se conservaron do seu convento pertencen ás obras realizadas a partir de 1380. O edificio contaba cunha igrexa e cun convento, construídos ambos seguindo as características da arquitectura mendicante do gótico en Galicia. Deste xeito, a igrexa presentaba planta de cruz latina con cubertas de madeira na nave e no cruceiro e reservando as bóvedas pétreas para as capelas da cabeceira, que neste caso son cinco, o cal convirte a igrexa de San Domingos de Pontevedra no único exemplo da arquitectura mendicante de Galicia en presentar este número de capelas, xa que o normal era que se abrisen tres ou incluso somente unha. As bóvedas son de crucería nervadas e os arcos que dan ingreso ás capelas son arcos apuntados, elementos estes característicos da arquitectura do gótico. Así como tamén son característicos do gótico os capiteis, que presentan temas moi variados, decoracións vexetais, animais reais ou fantásticos, ou escenas historiadas. Neste sentido, destacan os capiteis da Capela Maior, nos que por unha banda podemos ver representadas escenas do ciclo da natividade, e xusto fronte a estas escenas vemos capiteis nas que se representan escenas da caza do xabarín. Ademais, esta igrexa foi o lugar escollido por diversos nobres para instalar o seu enterramento. Así, nesta segunda capela do lado do Evanxeo, foi o lugar escollido por Tristán de Montenegro para instalar o seu sepulcro, do cal somente se conserva unha lápida cunha inscripción que nos conta como Tristán de Montenegro morreu dunha espingardada defendendo a cidade de Pontevedra do ataque das tropas do conde de Camiña, Pedro Álvarez de Sotomayor. Noutro extremo, a segunda capela do lado da epístola foi sufragada pola familia do Sotomayor. Así, foi financiada por Diego Álvarez de Sotomayor para ser enterrado él e a súa muller, en a que tamén o seu fillo, Paio Gómez de Sotomayor, e a súa esposa enterráronse nesta mesma capela. Posteriormente, Suero Gómez de Sotomayor mandou construir o seu enterramento a carón da capela. Temos aquí o arcosolio de dito sepulcro, xa que a estatua xacente e o frontal do sepulcro están expostos no sexto edificio. A finais do século XVIII, os dominicos comezaron un proxecto de renovación da arquitectura da igrexa, que se iniciou co derribo da nave gótica para construir outra de estilo neoclásico. Pero estas obras non chegaron a concluir, xa que o 8 de decembro de 1836 os dominicos tiveron que abandonar o convento por causa da desamortización de Mendizábal. Así, noutra entrega do Museo a Porta Pechada, coñeceremos que foi o que ocorreu con este edificio tras a desamortización.